Non se cumpre todos os días unha conmemoración como a do 30 aniversario da primeira sentenza en lingua galega ditada pola Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña no ano 1985, despois de moitos séculos de proscrición. E foi en Redondela onde se celebrou esa rememoración porque foi ese concello o que solicitou dos magistrados da sala que esa resolución judicial fose ditada en lingua galega. O concelleiro de Cultura, don Julio Alonso Monteagudo, deu a benvida aos asistentes ao acto, entre os que se encontraban dona Elisa Polanco, viúva de don Claudio Movilla, e don Gonzalo de la Huerga, magistrados redactores da sentenza. Benvidos a este acto no que se conmemora este 30º aniversario da primeira sentenza redactada en lingua galega, despois de moitos séculos sen a presenza desta lingua precisamente neste tipo de documentos. E sen dúbida este acto ten máis importancia da que en principio poderíamos pensar, posto que precisamente os documentos judiciais, os documentos notariais, que, como sinalan moitos historiadores, non son representan ou de algún xeito simbolizan esa transición, non, do que é a oralidade a importancia do documento escrito, pois que precisamente a lingua galega quede reflectida nestes documentos ten sen dúbida unha trascendencia especial. Dona Sara Inés Vega Núñez, alcaldesa de Castro Caldelas, estivo presente no acto por ser o seu concello o que ten a honra de ter o primeiro documento xurídico redactado en galego, o foral do Burgo de Castro Caldelas, datado no ano 1228. Eu coido que ser galego non é solamente nacer en Galicia, sino utilizar a súa lengua e sentila como tal. Cando decimos orballo e non decimos rocío, ou cando decimos morriña e non decimos nostalxia, eso significa moito para nós. Ben, Castro Caldelas é un concello que está moi enraizado ca lingua galega por dous feitos que vou a comentar. Un é o foro do Bonoburgo de Caldelas, que é o primeiro documento escrito en Galicia en lingua galega, e que o que fai é dar uns privilexios para aquela vila, gracias ao rei Afonso IX, que, bueno, de alguna maneira, ese documento quedou para a historia. Non sabemos se o 1228 é cando se redactou ou ben cando se traduciu, pero en calquer caso vai a significar algo importante para Castro Caldelas e para toda Galicia, porque vai a ser o primeiro documento en lingua escrita en galego, en Galicia. En segundo lugar, hai outro feito, e é que é unha honra ter un fillo como Claudio Movilla Álvarez, un fillo de Caldelas, unha persoa fiscal que estivo totalmente vencellado tanto co seu pobo como ca lingua galega, que para nós, desde logo, é unha figura senlleira, porque gracias a él podemos hoxe celebrar os 30 anos da primeira sentenza en galego da que, bueno, él foi un dos asinantes. Don Javier Vaz Corujeira, alcalde do Concello de Redondela, fixo fincapé na importancia que ten para este concello ser protagonista dun fito histórico de tal natureza. Cada pobo trenza a súa historia con feitos relevantes que son imperecedeiros e que o tempo xamais borrará. Son acontecementos que nos proxectan alén dos nosos marcos territoriais. Redondela ten a gala ser un concello con luz propia na historia de Galicia por moitas razóns. E iso é un motivo de orgullo que compre exteriorizar e facer copartícipes a todos os seus veciños e veciñas. O cancioneiro galego-portugués, a obra monumental da lírica medieval, ten en Mendiño un dos seus integrantes máis significativos e poderosos. E iso que só escribiu unha soa cantiga. Pero é a nosa máis universal contribución ao patrimonio cultural da humanidade. Pasarán os tempos, medidos por anos e séculos, e os descendentes dos nosos descendentes convivirán coa memoria dunha cantíbaga con un relato poético dun barqueiro e a súa namorada contado nunha métrica con ritma
personalísima. Pero a máis de termos contribuído á creación da nosa lírica máis universal, hoxe Redondela conmemora outra data transcendental para a lingua galega. O noso concello, no ano 1985, soubo buscar os medios para que sexamos os precursores do rexurdimento da lingua galega nas actuacións xudiciais, grazas á sensibilidade dos magistrados don Ricardo Leirós Freire, don Gonzalo de la Huerga Fidalgo e don Claudio Movilla Álvarez, que foron os asinantes dunha sentenza xudicial que fixo e fai historia. Se o primeiro documento xurídico escrito no noso idioma foi, en 1228, o Foral de Castro Candelas, a sentenza de 1985 marca o ano do rexurdimento lingüístico nos usos xudiciais, despois de 5 séculos de vacío na Administración de Xustiza. O alcalde, na compaña de don Gonzalo de la Huerga e da viúva de Claudio Movilla, descubriron a placa de bronce que lembrará para sempre na fachada principal do concello un paso trascendental para a cultura e lingua de Galicia. Numeroso público e representantes institucionais, os xuíces do Partido Xudicial de Redondela e abogados e abogadas exercentes nel estiveron presentes na segunda parte da conmemoración desenvolvida no multiusos da Xunqueira. Don Xosé González Martínez, secretario da Irmandade Xurídica Galega, glosou na súa intervención a importancia da celebración desta efeméride. Pola originalidade dos nosos actos, como perpetuamos a nosa memoria e contribuímos a crear referentes para a sociedade, unha sociedade que sempre precisou de modelos sobre os que construir o relato histórico da súa identidade colectiva. Se en 1963 foi o ano que marcou o comezo do rexurdimento da literatura galega coa publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, 1985 é o ano do rexurdimento da lingua galega nos usos xudiciais. Decía don Vicente Risco que ser diferente é ser existente. Esta debe ser unha máxima para sermos máis nós. Pero para chegarmos a esta etapa do desenvolvemento da nosa autonomía persoal, hai que superar medos e sermos máis galegos do que aínda somos. Ese medo está impreso nos xenes dos galegos e das galegas por moitas razóns históricas. Compre superar ese pensamento carpetovetónico e esa mentalidade gatopardiana que consiste en cambiar algo para que nada cambie. A profesora dona Dolores Míguez deu lectura ao manifesto para sermos máis nós, asinado por preto de 1000 persoas dos municipios que integran o Partido Xudicial de Redondela, demandando unha maior utilización da lingua galega nos usos xurídicos. Tiveron tamén unha participación activa abogados e abogadas exercentes en Redondela que asinaron a Declaración de Redondela como compromiso individual de utilización da lingua nas súas actividades profesionais. Deu lectura a mesma o decano dos abogados de Redondela, don Alfonso Pereira. Dado o carácter simbólico desa primeira sentencia, ben está que se faga esta conmemoración en ámbito tan solemne como o padroado, con o padroado das institucións e da asociación convocantes do mesmo e con a presencia do numeroso e especializado público concurrente a él. Ben sería en a próxima conmemoración, cando aconteza, poidese constatarse que o idioma galego tivese atinxido a profusión de que é merecente e que o acto a que somos convocados constitúa un paso na feliz andaina da dirección apuntada. De nós depende e de ninguén máis. A responsabilidade é sen dúbida grande, mas a satisfacción de acadar a meta non é menor, que é, non o esquezamos, a de atopármonos sermos nós mesmos. E, dende logo, que non manteña a propia identidade en un mundo tan globalizado como o presente, será unha pruma no vento
a mercede do ponto desde onde este sopre de cada vez. Unha esperanzadora circunstancia é a que acabamos de presenciar en este acto, onde persoas da profesión xurídica comprométense ao uso normal e axeitado do idioma galego, moitos dos quais son xóvenes e, por lo tanto, prometedores de futuro. Don Enrique Monteagudo Romero, secretario da Real Academia Galega, descubridor e estudoso do foral do Burgo de Castro Caldelas, fixo un pequeno resumo histórico da utilización da lingua galega nos usos jurídicos desde a Idade Media ata os nosos días. Volvendo ao foral de Caldelas, como decía antes, é inseparable ese resurdir da vida urbana, da economía de Galicia e esa constitución de Galicia como reino independente neste momento, unido a León e a Asturias, como sinalou o señor magistrado Gonzalo de la Huerga antes. Pero fíxense, falase do reino de León, ás veces do reino de León e Galicia, pero os dous reis máis importantes, Fernando II e Afonso IX, onde están soterrados? Están soterrados na Catedral de Santiago. Elexiron a Catedral de Santiago como lugar do seu enterramento, o cal indícanos claramente cal era a cidade que eles consideraban a capital real do seu reino. Era Santiago de Compostela. Galicia era o centro de gravidade daquel reino, sen ninguna dúbida. É significativo que sexa nos últimos anos do reinado de Afonso IX que aparece o foral de Caldelas, redactado en romance galego, e é significativo que sexa un documento municipal, non sexa un documento da vida municipal. Ata ese momento, o latín era a única lingua escrita en todas as ordes, e particularmente na que era tanto a vida eclesiástica, que era moi importante, como calquera documento que regulase elementos da vida civil. Pero os grandes dadores de documentos eran basicamente aristócratas e señores, ou ben era o clero, que era o que dominaba a escrita. Entón, é cando aparecen as cidades, cando aparece esa burguesía no sentido medieval de artesáns, de comerciantes, de letrados das cidades, cando comeza a sentirse a necesidade de pasar a utilizar o romance, a lingua vulgar, na documentación oficial. E, por tanto, ten moita relación un asunto e outro. O proceso social do xurdimento da cidade e o xurdimento, a reivindicación ou o xurdimento do uso do romance como lingua escrita. Na recuperación que se produce no século XX, que é o que estamos conmemorando agora, tamén se produce este fenómeno. O foral de Caldelas, como outros máis, vai antes da lei. Son notarios, neste caso un notario Nuno do Concello de Caldelas, que se adianta as prescripcións reais pro uso do galego na documentación oficial. Nas últimas décadas do século XX prodúcese un pouco o contrario. Son os textos legais os que se adiantan, neste caso, o uso oficial do galego. Non sería comprensible os avances que se produciron no uso do galego no ámbito administrativo, no ámbito oficial, se non se tivese en conta a iniciativa, o compromiso, o esforzo das persoas que nun se en outros lugares, no Concello de Redondela, no Tribunal Superior de Justiza de Galicia, en distintos lugares, persoas concretas que tiveron a valentía e que tiveron a iniciativa de facer real o que xa era legal, é dicir, o uso efectivo do noso idioma. Por iso ten certo sentido de justiza histórica que lembremos o que supuxo o foral de Caldelas neste acto, no que estamos honrando, no que estamos conmemorando o aniversario da primeira sentenza en lingua galega, recordando a Gonzalo de la Huerga, que está aquí, a Ricardo Leirós e a Claudio Movilla. O fiscal superior de Galicia en funcións, don Carlos Varela García, fixo fincapé na importancia desta conmemoración e realizou un balance da actividade xurisdicional que se realiza actualmente en galego. Foi este un feito histórico que, sen embargo, polo de agora, aínda non tivo a suficiente continuidade desde o punto de vista cuantitativo,
polo que a realidade lingüística da Administración de Justicia en Galicia aínda non se sitúa nos parámetros de normalidade desexables. Segundo os datos que dispoñemos, estímase que o número de sentencias que se redactan en galego sitúase bastante por debaixo do 10% do total. En Galicia son apenas 30 suíces e suizas as que usan normalmente o galego na súa actividade profesional e tamén un certo número de fiscais. Se comparamos este dato con outros ámbitos e outros poderes da comunidade autónoma, podemos observar que a Administración de Xustiza queda moi por debaixo do uso do galego que fan outras administracións. Calquera persoa debe poder utilizar con normalidade as linguas que son oficiais no seu territorio. Esta normalidade está garantida no caso do uso do castelán, pero aínda non está plenamente garantido nin suficientemente promocionado cando nos referimos ao uso do galego na Administración de Xustiza. Porque para que esa normalidade sexa posible, é preciso que quen deba recibir esa actuación coñeza ambas linguas oficiais, e ese coñecemento non debe ser únicamente un enriquecemento persoal, senón que á hora de prestar un servicio público queremos dar esa normalidade e esa plena garantía de que calquer cidadán poida utilizar as linguas que no seu territorio teñen carácter oficial e ser respondido tamén na lingua da súa elección. Sabemos que a inercia de moitos anos deu lugar a que en moitas ocasións os profesionais da xustiza, abogados e procuradores e as propias administracións públicas non se dirixan aos órganos jurisdicionais en galego, baixo a creencia equivocada de que con iso puderan perxudicar a súa demanda ou os intereses dos seus clientes ou baixo a consideración da lingua propia como inadecuada para determinada función. O suiz don Miguel Seixo e a suiza dona María del Carmen Rodríguez, titulares dos xulgados de primeira estancia en Redondela, sumáronse ao acto animando os justiciables e operadores jurídicos a utilizar a lingua nos procedementos. Que entendo como unha necesidade cada vez que alguén fala en galego, sobre todo nas sales, sobre todo cando son os cidadáns, as partes ou as testemunhas que actúan na sala, o contestarlle en galego, porque entendo como unha necesidade o que estábamos falando aquí de que as persoas que se relacionan coa Administración de Xustiza non só saiban, que eu creo que todo o mundo sabe xa neste momento, que teñen o dereito de falar en galego, sino que saiban tamén que as persoas que reciben esas manifestacións en galego, como dicía o fiscal superior, non lle vai prexudicar de ninguna maneira na súa posición procesual, nin vai ter unha mala recepción por parte da persoa que acolle, neste caso, pois, no meu caso, do xuiz. Todos os letrados que están aquí e que eu levo pouco tempo en Redondela, este mes cúmprese un ano que estou aquí, pero que creo que teñen todos o sentimento de que poden falar cando queren en galego, como queiran, tanto a xente que está, tanto xustizable, como o demandante, demandado, quen sexa, que interveña no acto, pode facelo no idioma que considere, galego ou castelán. Entón, tamén a nosa presenza aquí é precisamente para comprometernos con esta irmandade. O director xeral de Xustiza, don Juan José Martín, referiuse á redacción da sentenza que se conmemora como un acto dos que deben recordarse na historia. Vindo para aquí, recordaba, algúns o coñecedes ou coñecistedes como profesor, a don José María de Frutos e Isabel, que sempre decía, cando explicaba unha norma xurídica, que o artigo 1 era o principal e o principial. Esta sentencia foi a principal e, portanto, foi e será a principal. Queda Claudio, queda este Gonzalo, outro magistrado nos anales da historia. No 85, pois, xa existía, obviamente, o artigo 3 da Constitución, existía, era vixente o artigo 5 do Estatuto de Autonomía, que di, nun dos seus parágrafos, que lle corresponde aos poderes públicos velar polo emprego do idioma. O artículo 3 da Constitución di que serán cooficiais ali naquelas comunidades donde haya idioma cooficial. Tamén o artículo 7, pero non existían transferencias, ou prefiro dicir traspasos, e aquí temos o protagonista daqueles traspasos que se espalmou. O que falta é romper inercias e vencer
é vencer inseguridades injustificadas no emprego o que dificulten o emprego habitual do galego. É unha labor conxunta dos poderes públicos, do ensino, moitas veces aludes ás facultades, non? A Facultade de Dereito, en este caso, do ensino e de todos os profesionais. A lembranza desta sentenza, relatada en galego, a instancia do Concello de Redondela, organizador, xunto con outras entidades do acto, márcanos a dirección que todos estamos convencidos debemos seguir. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, incidiu na importancia das vontades persoais para levar a lingua galega a actividade xurídica. Como ben dicía antes Enrique Monteagudo, dende a Idade Media, o galego estivo apartado, o ámbito xurídico foi un dos que máis prohibido e estivo, o dos máis difíciles de entrar, por moitas cousas. Ainda hoxe, a Administración de Xustiza segue sendo unha das administracións máis, ao mellor, permítame cualificala como de máis hermética ou de máis difícil penetrabilidade de factores exóxenos, de factores externos, a hora de incidir sobre ela, por moitas cuestións, entre outras cousas porque a seguridade xurídica así tamén non o impón. Pero hai 30 anos houve tres magistrados, Claudio Movilla, Gonzalo de la Huerca Ricardo Leirós, que tiveron a valentía de 2 anos despois daquela lei 383, pois aplicala e facer, como xa se dixo aquí, facer da normativa xurídica, da normativa legislativa, unha realidade xurídica, non? E apareceu esa sentenza que daqui hoxe temos que sentirnos tan orgullosos, e que abriu un camiño que non foi un camiño fácil, tampouco nos está a ser hoxe en día, que nos falta moito por facer, como decía hai un momento o noso compañero Juan José Martín, pero cando menos que foi prometedora de tempo novo, dun tempo novo que chegou e que hoxe en día pois podemos dicir que non está todo conseguido, de que non é fácil cambiar programas informáticos como é o programa Nin Minerva, non nos está sendo fácil poñer en marcha un portal xurídico galego de textos consolidados como agardamos ter en marcha no mes de maio, non está sendo fácil que moitos profesionais da xustiza se animen a dar ese paso. Como vai ser fácil se os propios usuarios e usuarias da xustiza, como nos acaban de declarar aquí un xuiz que o ve todos os días na súa vista, seguramente a xente, os usuarios non acaban de dar ese paso a hora de demandar os servizos xurídicos en galego. Todo isto son inercias que nas que temos que de moito que traballar as administracións públicas, os primeiros, pero tamén, como dicía antes, os operadores xurídicos e tamén os usuarios da xustiza. Pechou o acto o señor alcalde de Redondela, don Javier Vaz Corujeira. Vou a ser moi breve, brevísimo, porque é un acto onde os protagonistas xa foron escoitados. Simplemente, para pechar o acto, agradecer precisamente pois que este acto se puidera celebrar aquí en Redondela e, de algún xeito, bueno, pois non sería posible sin precisamente os magistrados que naquela data pois emitiron a primeira sentenza en galego. Agradecer a todas as autoridades que están hoxe aquí presentes, aos organizadores e aos intervintes e, por suposto, aos asignantes do protocolo de Redondela. Eu quería decir, única e exclusivamente, en torno ao que me corresponde desde Redondela, que Redondela vai a estar sempre presente en todas as actividades que vayan na línea de posta en valor do noso idioma para alcanzar esas cotas necesarias que merecente na nosa sociedade. O trío Divertimento, composto por profesores do Conservatorio de Música de Pontevedra, amenizaron o acto interpretando varias pezas musicais.